Opa, xentiña da boa! Bacallao, neste caso, ventresca. É unha das partes do bacallao pois máis polivalentes e máis ricas. Polivalentes porque non solamente que hoxe vamos facer un salpicón que imos aliñar con unha vinagreta de ceboliño. Bueno, fáltanos, mire por aquí. Aparte destas ventrescas de bacallao, digo polivalente porque a vamos facer ao vapor. E aquí vai coller, vai a lascar un pouquiño, vamos integrar. Pero as ventrescas fritas, a grella, están espectaculares. Isto collemos a grello, poñemos durante nada, uns minutiños, de nada. Volta e volta, é flipante. É onde se concentra as ventrescas, eu creo que todos os peixes, non só no bacallao, non? É das máis apreciadas, sobre todo o que nos gusta verdadeiramente. Normalmente é a parte do sufridor, e a xente non sabe que é a máis valorada. Que quero dicir con isto? A mí dame o lombo, dame o centriño, dame todos estes ben postiños. Ahora, onde está a grasiña, onde está todo o sabor? Aquí. E cunha vinagreta espectacular. Ben, collemos, facemos o salpicón co bacallao, non pode faltar unhos mexillóns e unhos lagostinos. Vapor, cocido. Bueno, vapor tamén. Isto vai ser cocido, porque isto vai ir ao vapor con un pouquiño de viño. Para a vinagreta, o que vou a facer é unha cebola vermella. Vou a lavar un pouquiño para quitarlle, para que non me manche todo. Solamente vou lavar un pouquiño, cortar en brunoise, moi finiña, e lavala. Despois, pemento. 2 pementos, un verde, un vermello e un ovo. Os pementos podemos botalos en cru, que efectivamente o salpicón vai en cru cortado en anaquillos moi pequenos, pero sí que é certo de que aquí falamos moitas veces que pasamos polo forno no momento que quitamos a tona e xa non queda completamente asado brandiño, pero que quitamos ese amargor, non? Entón o que imos a facer é asalos un pouquiño. E teño aquí unhas alcaparras, o viño, auga, o pemento doce, que vou pintar un pouquiño ao prato por abaixo, por eso de rebanar despois o pan, si queremos, e nada máis un allo, e aquí teño un pouquiño de vinagre. Punto. Faltanos o ceboliño, o verde, a cousa rica. E para eso temos o gran Rafa Durán, a ver onde apaña, andará con unha galaña por aí arrastrando o ceboliño. Por suposto, vai nos conseguir o mellor ceboliño que podese conseguir en Galiza, Eso que non vos quepa a menor duda. Rafiña, amigo, por onde andas? Hola, Xoan, que amigo, oído no invernadoiro, chef. Estamos en Bergondo, provincia da Coruña, porque se queres ceboliño, eu veño onde están os mellores ceboliños, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. E falando de ceboliño, entra un home nunha pescadería e dille: póñame 1 kilo dese peixe. Derrape? Oh. Pois estou con Amaia de Agreco Galiza, unha explotación ecolóxica de plantas aromáticas. Aquí primeiro plano temos o ceboliño. Sí. Que isto que tes na man? Sí, es esto. Ten sí. que ver coa cebola? Sí, se podría decir que es como la cebolla, pero mucho más pequeño. Ajá. ¿Y para qué se utiliza? Se consume el tallo del cebollo, o sea, bueno, aquí no podríamos verlo, pero aquí estaría el... a raíz. Sí, que es lo que sería en el caso de la cebolla, ¿no? Y esto se consume en fresco, troceado, muy picado, pues para productos... normalmente se consume fresco, para espolvorear un pouco por encima de unha ensalada ou de un pescado, lo que se quiera. Ajá, entendo. Entón, a raíz, se a deixas medrar, convírtese nunha cebola ou non? No, el cebollino empieza a producir más o menos en enero, febrero, hasta octubre más o menos, y se corta el tallo, o sea, esto sería el tallo del cebollino, y vuelve a regenerarse. E o que non coñeza o sabor, a que sabe o ceboliño? Pues como la cebolla, pero muy fuerte. Ajá, entendo. E dis que para receitas, por exemplo, para unha ensalada? Una ensalada perfecto sería, o un pescado, le echas al final y
tal. O la carne tamén, que puedes espolvorear un pouco. Que prezo ten isto no mercado? Como se vende? Por kilo? Por gramos, por gramos, sí. Pues por ejemplo, pues creo que varía bastante de unas tiendas a otras, pero podría ser pues 40 gramos, pues 1,20 € o un poquito menos, no sé. Xoanqui, non sei se che valerá. Hombre, que vale, claro Vale, que che non. vale. Vale perfectamente. Pois aí cho mandamos, graciñas a Maia por ser tan amable con nós. Estaremos atentos a ver que fai o Sí. cociñeiro. Gracias. De nada. Agur, grazas, compañeiros. Aquí os temos, o ceboliño. E ten todo o sabor, non pode faltar. Desas ervas que... dun prato plano, ¿no? Donde vamos imaginando, bueno, vou comer un salpicón. Metemos o salpicón, pero pode ser o salpicón, pode ser igual o que comiches fai uns meses nese sitio, nese outro, ou de un familiar ou de outro. Ahora, cando temos que subir arriba o sabor, é o que facemos, botarlle pois un toque especial con algo. Isto vai a realzar moitísimo, moitísimo sabor. Comezamos. Ben, auga. Viño. Loureiro, que antes non vos lo dixen, puxen aquí o loureiro, pero vai a ir para os mexillóns. Imos abrir uns mexillóns, se os teño limpiños, 3 follas de loureiro, un chisco de viño. O viño para que? Para animar o vapor, así, vedes? Non precisa nada máis. Un pouquiño de viño, non precisamos nin auga, Auga xa ten aquí. O propio mexillón vai a ter aquí. Eso sí, despois se aproveitamos esta auga, se non lle botamos nada de auga, esta auga, pensade, está moi concentrada en sal, Xa os teño limpiños, para limpalos, metemos debaixo da villa, auga, e con un coitelo imos rascando, así, tal, hasta que nos queda. Prendemos o lume. E para dentro. Eso é. Tapa. E aí, a abrir. 5 minutos como moito. No momento que abren, deixamos 2 minutos, igual que con outros mariscos de cuncha, como poden ser os mexillóns ou as ameixas. No momento que abren, retiramos, literalmente, abren, retiramos. Aquí non. Aquí, no momento que abren, deixamos 1 ou 2 minutos máis. Senón, vai a ter unha textura moito máis blandiña, non é tan agradable. Ten que coller certa dureza, e para coller esa certa dureza, ten que cocer ese minuto, 2 minutos. Como nos pasemos? Se deixemos 5 minutos cocidos, o bichiño de estar así, vai quedar así. Vai mermar, vai a irse toda a auga, e vamos quedarnos sin mexillón. Vale. Ovo, aquí teño ovo xa cocido, O que vou facer, bueno, vamos por orden. Imos para o forno, que tamén leva un tempiño. Vai ser moito. Os 2 pementos, para o salpicón, van ser moito. Pero eu vou nos facer igual. Por qué? Porque me quedan asados. Cantas veces dixemos eses pementos asados un tupper aí na neveira, sempre listos. Miles de cousas, para meterle unhas patacas fritidas, para meterle un guiso, para meterle un bocadillo. Nun bocata. É das cousas máis socorridas. Menciono moitísimo o dos bocatas. Sabes por que menciono? Porque eu creo que todos andamos con presas. Sobre todo os que vivimos, os que non temos a sorte de vivir no rural, que aí, inda que haya moito chollo, porque é verdad que se traballa, pero vívese de outro xeito, e as presas. Entón, cales son das cousas máis socorridas e que temos que aceptalas? Os bocatas. Chegamos a, que comes? Calquer cousa, porque xa teño que ir a buscar os cativos, ou teño que ir a traballar, ou usar o bus e tal. Andamos así todo o día, todo o día. Entón, está fervendo, Imos ao forno. Entón, tiramos do bocata, ben, se temos un pan perfecto, ademais está na base da pirámide da alimentación, non? O trigo, o centeo, mellor integral, é máis san. Pero o día que facemos un bocata en condicións. Non custa nada. E encima que imos a traballar moi pouquiño, porque vai a ir, eso, a toda prisa, pois ter estos recursos para meter dentro dun anaco de pan xunto con un bistec, atún, unos encurtidos con... e mesmo unha ensaladilla, bocata de ensaladilla, me llevos unhos fermentos despois asados por riba.
Vale. Canto tempo estaríamos? Fomos ao forno, vimos, pasarían 2 minutos, non? Aquí está, xa os temos. Vale. Moi ben, pois o vou deixar a refriar para poder abrilos despois. Vai quedar aí. Fora. Unha cousiña menos. Isto para aquí. Moi ben, isto fora. Agora, collemos os lagostinos. No momento que comeza a ferver a auga, aquí podedes, se queredes, botarlle máis loureiro. Eu os de cola nunca lle boto nada. Nada, nada. O único que cozo é nunha presa de sal, vale? Unha presiña de sal. E imos a preparar. Aí deixamos ferver, vou ir á neveira, E imos a preparar un cunco con xeo, con auga salgada e tamén moi fría. Para cocer os lagostinos, búscase o contraste, se van a estar uns 3 minutos, non van a estar máis, Sae da auga fervendo. Pensade, temos os lagostinos, non? Fervendo. Se o deixamos así, van a seguir cocendo. Se o metemos en auga fría, o primeiro que vai facer é cortar a cocción. Primeiro. Segundo, que vai facer? A pel, sabedes que o frío contrae, non? Entonces, se isto é bichiño, o langostino, o que vai facer é contraer un pouco, polo tanto, vai a resultar moitísimo máis doado de pelar o langostino. Moitísimo máis doado. Pero ten incluso outra cousa máis, o de salgar a auga. É que, se os vamos a presentar sin pelar, vai adquirir moitísimo máis brillo. Vale, con esta auga fría. Vale. Unha pouca máis. Falo dos lagostinos, falo do camarón. O camarón, 1 minuto. Escaso. Xa sabedes o que se di cos percebes, non? Auga a ferver, percebes botar. Auga a ferver, percebes quitar. Co camarón e cas minchas, igual. As minchas, nalgures chamados tamén caramuxos. Teño que dicilo porque parece un nome moi bonito. Caramuxo. Vou comer uns caramuxos. Pero sí que noutros sitios son minchiñas. Bacallao. Mirade, chisco de aceite de oliva. Vou prender para que vai quentando. 5. Ben. Isto vou deixar aquí para que non nos moleste por lo de agora. Porque mirad aquí o truquiño. Vou coller este prato e as primeiras capas desta cebola. Esta ten a pel. Esta primeira capa de cebola vai ir para aquí. O resto é o que imos a comer en cru. Normalmente estou cortando así en anaquiños xa. Podemos coller e cortalo directamente, pero isto vai a ser un pouco de caldo que imos a meterlle a vinagreta. É un dos trucos tamén moi importantes, sobre todo tamén cando facemos con algo tan potente como é o bacallao, como é o polvo. A vinagreta, cando facemos un salpicón de polvo, coller unha culleriña da cocción do polvo e mesturade na vinagreta. Allí, un toque espectacular. Cambio o conto. E este, mire, como este ainda está tamén un pouquiño dura, tamén ya vou a meter. E agora aquí moi pouquiña auga. Vai facerse o vapor, pero ca auga xustiña. Ben, que máis? Un dente de allo. Vale. Eso é. Que rico vai a estar. Un ovo que xa o teño cocido. Así que pelámolo. Vou pelar aquí. E xa o teño listo. Estou esperando que ferva esa auga. Entón, así vou facendo todo este chollo. Ora poñome xa a rustrir esa cebola con ese allo, E vos explico tamén porque ten outro truquiño máis. Para que salga rico.
Eu creo que un salpicón que non fixo salpicón, é das cousas tamén máis doadas. Para leválo así, para leválo e decir, oh, que rico está chegou, para darlle título, non? Ao programa. O que buscamos son estas pequenas, son con achaditas pequenas, pero unha, outra, fai que un prato chega arriba. Vale, listo. Fora. Ven para aquí, que iso xa ferve. Mira, vai, todos asentadiños aí, eh? Que colocadiños, ven. Ven, ven. E metemos aquí os lagostinos. Vale. 1, 2, 3 minutos. Os 3 minutos retiramos e auga con xeo. Aí vai quedar. Iso como vai? Vai collendo aspecto? Sí. Súbelle a meixeira, sube para arriba. Veña. Xa ya quitei aquí, a pel. Vai aí dentro. Este recortes, igual. Mirade, aquí, esta outra ventresca que me queda aquí, tamén limpamos un pouquiño para limpar esta tea negra. Vedes, collemos un trapo, un matatrapos, que echamos na mesma casa, papel de cociña. E facemos así, e vedes que enseguida sale, que moitas veces andamos mirando así para retirala, que... Mirade, facemos así, e xa retiramos, listo. Listo, vedes? Perfecto. E agora, aquí a pel. A pel igual, a pel tamén non sole salir. Si tiramos dela, así pouquiño a pouco, vedes? Xa debería de salirnos, vedes? A modiño, con cuidadiño. Cuidado, Neste caso vou retirar porque quero que cada un dos bocados, pero esta pel, se vamos a facer a braso ou a prancha, eu non lla quitaría, De feito, aquí temos feito pel frita. Coller a facer así en tiriñas esta pel e poñer a fritir. Uah, que rico. Estou baixando un pouquiño aquí, porque con tal de que ferva, se non vai ir por fora. Ben, e para dentro. Bueno, vedelo chollo, non? Rico, Aí as ventrescas, me cachis, é das cousas máis ricas que teño o bacallau. Para mí, xunto as cabezas, vale, o lombo, é que todo, porque estou pensando tamén nos rabos, en as migas de bacallau. Vale. Bueno, pois temos, esto vai ir ao vapor. Cando está? Cando comenzamos vamos a poñer a tapiña. Cando comenzamos que isto empeza a separar, a cambiar o color, xa o temos listo, non tardamos nada. Bueno, listo. Máis cousiñas. Máis cousiñas. A vinagreta. Guai, que aquí, é que esta auguilla vai a quedar aquí. Bueno, imos aproveitar unha cullerada nada máis desta buguilla, solamente unha cullerada, non? Para hacer proporcional ca vinagreta, pero non a tiredes, Non a tiredes, esta auga, cuidado con ela. 3 minutos. Lagostinos fora. Aí. Teño o rabo moito para lá. Así, así, a mexeras así. Bueno, muller, home, estáme cantando os 3 minutos. Eu, mexillóns, uns lagostinos, oye, que tedes unhas gambas, un camarón, eso sería maravilloso, Aquí vou no poñerme a pelalos. Vale, agora chisco vos un ollo e vou preparar os lagostinos e máis vou preparar os mexillós. Ben, e facemos a vinagreta. Como vai isto? Gústame, o arrecendo na cociña xa ten o seu,
E se non usades hoxe, refírome as peles do bacallao. E, bueno, tamén conxeladas. Van para outro día. Imaginado o recendo que ten isto xa. Ben, auga. Calculamos a auga. Vai a ir canto menos auga, máis concentrado. Temos que botar a suficiente como para que nos aguante uns aproximadamente como moito 7 minutos que imos ter listo este bacallao. O sea, ten que haber auga suficiente para que xenere ese vapor, para que non quede en seco. Vai. Isto é bueno poñer máis para a beira. Os anacos gordos van aquí, que é onde precisan máis calor no centro. E na beiriña os outros. Fora. Fora. Tapa. E isto fora tamén. Mexillós, langostinos para pelar. Ben, agora... un cunco. Outro truquiño. A cebola, se a tedes branca, tamén vale branca. Se non, podemos metela así directamente. Sabedes que fago eu? Lavo un pouco. Por que a lavo? A lavo porque así, se non manchame todo, a vermella. E despois hai outra cousa máis, para quitarlle un pouco a forza. Para que non... Depende tamén da cebola, eh? Se é moi fresca ou non é fresca. Por aí tamén depende. Entón, se lle pasamos un pouquiño, xa os temos así cuadradiños, vamos a poder así un corte máis, pero xa temos ben cortadiña. Vedes en brunoise. Lembrando, onte fixo Marián, unha amiga, fixo unha caldeirada. Me dixo, oye, vou te levar unha tarteira de caldeirada que fixen. De que é a caldeirada? É de ralla, eso sin falar con ela, é de ralla, e non lle entendí nada máis. E despois, cando chegou a casa, vin que tiña ralla, vin que tiña un anaco de pescada, ralla, pescada, pero tiña unhos anaquiños de bacallau polo medio, esa caldeirada. Tuve que chamala para decirlle, impresionante, Marián, o sabor que lle deu a caldeirada, eses anaquiños pequenos. De feito, o fixo para eso, non? Para darlle un pouquiño máis de sabor. Eran anaquiños de bacallau de Sargao, en pequeno. Subeu. A caldeirada pasou de estar aquí, de ser unha caldeirada, pois que tomemos co rexistro que temos nós, non? Dun peixe branco, como pode ser a pescada, e como pode ser a ralla, a coller, meterlle o bacallau de Salgado, unhos anaquillos e dicir, ¡guau! Que pata, que rico, que rico. Vale, cebola para dentro. Que máis? O branco do ovo. Vale. A clariña para dentro. Despois no outro cunco imos a facer a mistura do salpicón. Bueno, mirad unha cousiña, vou vos chiscar un ollo. Vou a ir preparando os ingredientes, quitando das cunchas e demais. E o que é un chisco dun ollo para vos son 5 minutiños para min. Mais o que me tenga de cocer, sí, 5 minutos. Vémonos agora. Amazo, non vos cortedes. Ceboliño vai a ir agora e despois vai ir un pouquiño máis en cru. O temos fresquiño, o temos a horta. Cheira a Galicia este ceboliño. Yeah, ainda vai ir algún máis, Sí, sí. Ben, a vinagreta, onde imos a preparala? Aquí,
con culler aceite de oliva virxe extra. 1, 2, 3. 1 de vinagre, a mí gústame de maza. 1,5, voulle botar así un pouquinho máis, por eso de que se chama vinagreta, non? Que sepa vinagre. Sal, ceboliño, 2 culleriñas. Está fora, esta non é a culleriña ni nada, eso é para o café, fora. Esta se justa demais. Da auga de cocción do bacallao. Impresionante, proveina e de verdade isto é un lujo, eh? É o que vai a diferenciar, o que lle vai a dar o sabor, vale? 2, ademais non sei se vedes, pero toda esta parte de arriba, esta é a grasa propia do bacallao. Aí onde está a sustancia, onde temos toda a sustancia. Ben, que máis cousiñas, mirade, si queredes, opcional, un chisquiño, aquí cortei, sabe, vedes tanta cantidad, pero esa cantidad toda aí, eso é medio dente de allo, nada máis. Pois mirad o que eu vou botar, isto nada máis. Mais non, sobre todo en cru. Si fose asado, aí podíamos dar 3 allos si queremos. Pero así en cru, aí. Un chisquiño de pemento doce. Fora. Aí. E agora imos espesarla con a xema do ovo. Aí. E seguimos remexendo. Témolo. Vamos a... Eso, que se rompa ben esa xema. Vale. E agora, noutro cunco. Vamos deixar isto aquí aparte. Imos montar o salpicón. Por unha parte, tiñamos aquí a clara do ovo máis a cebola que laváramos debaixo da billa para que non estea tan forte, para que non destaque tanto, para que non nos pique, sobre todo se hai algún neno e demais, non? Que pasamos por unha auguilla. Os pementos asados, usei un pouquiño, a mitade aproximadamente. Aí, non lle vou a botar o líquido que soltou. Quero que salte ben o peixe. O peixe, o ceboliño, ben. Veña. Mexillóns para dentro. Eso, Que rico, como nos vamos poñer hoxe, compañeiros, xa veredes. O bacallao casi vai ao final, non quero que rompa nada, quero un plátano aí con todo ben colocadiño. Os lagostinos, quitámoslle, abrimos así un pouco, quitámoslle, e máis levantamos isto, e non tardamos nada en quitarlle o estómago. Anaquiños así de bocado, vale? Que aparezcan na boca. Bueno, eu non sei, claro, vosotros non o valorades porque non estades tocando. Pero queda duriño, a metelo así en auga, queda unha carne cocidiña, dura, ule de maravilla. Quedan moi ben, o truquiño ese, facelo, estou falando de refrialos. Moi importante. E bueno, cuidado. Xa si pagades 100 euros por uns camarós, aí sí que estades obrigados a facelo, Aí non vai quedar outra. A mí encántame as alcaparras. Se non, vosotros, unhas olivas, vale perfectamente. Ahora, as alcaparriñas aí. Son un flipado delas. Que me queda por aquí? O bacallao. O bacallao non vai hasta o final. Vou botar un pouquiño, inda que se me desfaga un pouco, pero despois o resto quero botalo así en lascas. Entón, inda que se me desfaga estes anacos, dame igual. Van a quedar aí. E queda moi empratado. Compañeiros, compañeiras, vamos facelo empratado, Pero fajo aí, despois do resumo, na esquiniña da mesa. Chisquiño de un ollo e ata agora.
Para ensalzar o sabor dun salpicón de bacallau, usaremos unha vinagreta de ceboliño, que emulsionaremos con aceite, vinagre de mazá, medio dente de allo, sal, un ovo cocido, pementa, 2 culleradas de ceboliño e 2 culleradas de auga de cocción. Para cocer este bacallau, primeiro rustrimos as súas peles cun allo e unha cebola. Engadimos medio litro de auga e cocemos o bacallau durante 7 minutos. Abrimos os mexillóns ao vapor cunha folla de loureiro e media cunca de viño branco. Cocemos os lagostinos 3 minutos. Arrefriámolos con auga xeada con sal. Pelámolos e reservamos. Nun cunco mesturamos os pementos, as alcaparras, o bacallau, os mexillóns, os lagostinos e a vinagreta. Empratamos, engadimos un chisco máis de ceboliño e listo para comer. Pensade nas ervas, as ervas teñen a súa importancia e cando decimos de que engrandecen un prato como pode ser un salpicón como este, non estamos mintindo, moi rico, xo probei, claro, antes de chegar para aquí polo camiño, non? Xo fixen ñaca. Bueno, nada máis, pareceme un pratazo. Tendo o bacallau que temos aquí en Galiza con este tipo de corta, ademais xa temos unha garantía de calidade. Sin de encima, vamos unhas bateas e metemos media dúcia de mexillós, ¿no? Que apañamos por aí por 50 céntimos, porque os mexillós tampouco van caros, máis unhos lagostinos temos un pratazo de primeira por 4 pesiños. Un biquiño, unha aperta, o sorriso sempre na cara e ata outro día. Chao.